A beneficiaria da segunda edición do Festival Benéfico Ultra Party, que se celebrará os días 25 e 26 de xuño no Hotel Harmonía de Tarrío, en Ames. Membros da plataforma Ultra Party presentaron en Compostela esta cita lúdica e musical, que contará coas actuacións de artistas como Invasive Sessions, Vampire e Play Drum Brothers. Que imos ter un montón de xéneros, como reggae, indie, punk galego, os novos xéneros do EDM, como pode ser trap, dubstep, que se están comercializando moito. Me animo a todos a que veñan á festa, porque vai haber xente de todas as idades, dende 16, 17 ata universitarios de 23. Todos os que queran participar dun xeito sin asistir á festa, simplemente comprando as entradas, que son, están agora de 10€, que o poden facer para axudar a orzamento do festival, todos os beneficios, como xa sabedes, van ir á cociña económica. Agora mismo as entradas están ata o sábado a 10€, a partir do sábado salen a 15€ e o mesmo día en taquilla están a 18€. Todos os menores de edad que queran asistir poden asistir con autorización por parte dos pais. Ademais de concertos, no recinto do festival haberá unha zona de acampada e piscina. As entradas están á venda nos locais composteláns Reixa Tenda, Taj Mahal e Copas Rotas.